O seu corazón de morte ferido. Tan só seus pulmóns lle dan algún alento para ir pasando algúns días medio dormido, coa esperanza de despertar un día deste sofrimento. O meu pobo morre e ninguén o socorre. E a quen il mantivo e deu aposento, agora nin lle dan pan nin un contento. E logo para seguir vivo un pouco máis, coa espera do seu recuperamento, unha menciña milagreira que o cure eficaz. O meu pobo morre, e se ninguén o remedia, en volta media quedarán baleiras todas as casas, seus patios e ata a igrexa. Está a igrexa lida, convaleciente e deprimida, por enriba do seu aro ela mira, desperta todos os días coa esperanza de que polas súas portas alguén lle faga unha visita. Un día máis, outro sin ruído nin contento, dende o seu campanario, coas súas campás dentro, nin fan ruído, nin ningún movimento, tan só o vento que nas azouta en silencio. E o bádalo dentro, que de frío está tremendo, porque ninguén hai que lle dé movimento, para que as súas compañeras tocar o achegamento. E así pasa outro día máis, e a igrexa baleira é fría no bancos e tamén na sacristía, por nadie vir a rezar unha Ave María. Que tristura, que agonía, o meu pobo morre, e a igrexa queda vacía, e ninguén a socorre. Bueno, pois tamén, como vedes, eso é o que está a acontecer nos povos que morren día a día, non hai, ou faise moi pouco porque non ocurra iso, non? E bueno, estas son algunhas que direi que venes algunha.